Un camioneiro coruñés que transportaba peixe de Ribeira a Coruña foi interceptado nun operativo de tráfico realizado na capital Barbanzá, na C305, o seu paso pola localidade. Foi denunciado por ata 8 infraccións de carácter grave ou moi grave, que supuxeron unha multa de 500 euros e a perda de 6 puntos. Ao parecer, no mes anterior ao momento da realización do control, acumulaba un total de 14 infraccións en materia de tempos de conducción, con xornadas de descanso inferiores ás 4 horas e media. Os axentes tamén detectaron que o camioneiro circulou sen insertar a tarxeta no tacógrafo, coa finalidade de non rexistrar a súa actividade diaria, un feito tamén grave, sancionable con ata 2.000 euros. Pero non foi só iso. Na pesaxe da carga do vehículo descubriuse un peso de 9.050 kilos, o que supón un exceso de carga en máis de 3.000 kilos sobre o peso máximo autorizado, razón pola que o vehículo quedou inmobilizado e o seu condutor volveu a ser denunciado, esta vez cunha multa que podería rondar os 4.000 euros.